UPTA arranca este 2025 cunha gran reivindicación para a comarca do Salnés. Hai que crear unha mesa pola industrialización e o emprego de forma urxente. Creen que debería ser a Mancomunidade a que liderase esa mesa. Por eso lle pedimos a ese ente que non sabemos moi ben para que sirve. De verdad, a día de hoxe non temos nin idea ninguén para que sirve ese ente que é da comarca, que todos coñecedes, e que creo que debería de estar estrictamente ter as súas fundamentos dende o punto de vista de traballo a desenrolar neste ano a búsqueda de empresas que veñan á nosa comarca. É fundamental. Porque apuntan nestes momentos ninguén está a liderar a industrialización da comarca. Dende UPTA insisten na necesidade de que aquí se asenten novas empresas que tiren pola economía. Iso si, matizan compañías que non poñan en perigo outros sectores, en alusión á ameaza de Altri. Lóxicamente estamos totalmente en contra de empresas como Altri que posiblemente lle dé un varapalo todavía peor a empregabilidade que temos na nosa ría. En UPTA din que van a por todas e queren que esa mesa de traballo se poña en marcha xa neste primeiro trimestre do ano. Para iso contactarán con concellos e entidades de todo tipo. Tamén petarán a porta da Autoridade Portuaria de Vilagarcía. O Porto de Vilagarcía ten que ser o auténtico motor económico da comarca e debemos de traballar conxuntamente co Porto de Vilagarcía, os concellos, para encontrar que as mercancías, as mercadorías que se producen na comarca poidan ter salida a mercados exteriores. O colectivo de autónomos aproveitou hoxe para facer balance de 2024, salientan que as provincias da Coruña e Pontevedra son as únicas de Galicia que se manteñen estables en canto ao número de autónomos, incluso cun crecemento moi baixo. No caso do Salnés falan de datos bos, pero advirten dunha falsa estabilidade con máis dun cento de novos traballadores por conta propia, situándose a finais de ano en máis de 8.700. Temos unha falsa estabilidade, e esa falsa estabilidade ben dita precisamente por esas altas e baixas que se producen, esa alta rotación. Fan falla 2.000 empregos para sustituir a situación de baixo emprego de calidade que temos na comarca. Unha rotación que se dá especialmente no comercio co peche e inmediata apertura de negocios nos mesmos locais. No conxunto de Galicia o sector do comercio segue en caída libre. Para mostra un dato, no pasado mes de decembro, de media, na comunidade pecharon o día 5 establecementos.